Sesión anterior, do mes de marzo. Algunha intervención, alegación? Sí. Eu quería comentar así para porque non tomar nota as respostas que nos dou aos diferentes contributos que presentades. Entonces eu creo que debe tomar nota as respostas que nos deu. Sí. Como se contestaron por escrito, pois queda recollida, se quedamos a primeira que recibimos, pois se falaron moción as contestacións. Non se falaron moción e eu por escrito aquí, o que non se falou nada. Quedan incorporados no expediente, eso sí, unha copia que se entregou nota. Máis intervención? Non hai. Por tanto, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Segundo punto do orde do día, modificación da relación de postos de traballo do Concello de Mos. Sí, pasamos a correspondente comisión informativa que ten que respetado os votos eran favorables do Partido Popular e os negativos de Cañamo, PSOE e Bloque. Intervencións? Por parte deste grupo vamos a votar en contra. Simplemente queremos facer mención ás máis de 17 alegacións que se presentaron, sobre todo polos traballadores deste concello, que coinciden en calificar esta RPT como un despropósito. En primeiro lugar, nesta RPT non se justifican os cambios que se propoñen, por menos na súa memoria así non así figura, nin os postos de nova creación que se plantexan, ou non se justifica porque se crean estes novos postos, nin os incrementos salariales que alí se propoñen. Debería existir, se non existen, ou polo menos non se recollen no expediente as actas das mesas de negociación, que son obligatorias para o procedimento de aprobación da RPT, donde non se recolle a postura dos sindicatos, dos representantes dos traballadores do concello. Se confunden e duplican funcións nas distintas unidades administrativas, por exemplo, en recursos humanos e personal se atribúen as mesmas funcións a unidades diferentes. Se asignan a subescalas administrativas funcións propias da subescala técnica, o cal se atribúen funcións superiores a postos pertencentes a un grupo inferior, e ao revés. Non se fai unha revisión total posto por posto, no que se sinalen as necesidades de cada departamento e de cada traballador. A práctica totalidade das funcións e tarefas que se describen nesta modificación son as mesmas que se figuraban na anterior RPT do 2006, salvo os postos de novo creación que ahora se instauran. Non se teñen en conta as necesidades reais de cada departamento, algúns dos cales xa viron incrementado o seu volume de traballo, sen embargo se manteñe a mesma dotación de personal e a mesma distribución de funcións que a anterior RPT de 2006. Tamén se discrimina en función do sexo do traballador, existen traballadores e traballadoras que pertencen ao mismo grupo e categoría profesional e sen embargo, pois teñen unha retribución diferente cando as súas funcións e obrigas son as mesmas. Entendemos que esta RPT únicamente foi concebida para dous fins. En primeiro lugar, para crear postos totalmente innecesarios, que con intención de colocar a determinadas personas neses postos, concretamente auxiliar técnico responsable da UMI, técnico medio de comunicación, e sobre todo para conseguir ou para justificar e legalizar eses incrementos salariales que se veñen facendo mes a mes, e que son reparados polo señor interventor nos seus informes, e que eses incrementos salariales, pois, tal como se prevén na actual, bueno, na RPT que se pretende legalizar, suporía un incremento de gasto de personal en nada máis e nada menos que sobre 248.000 euros anuais. Por lo tanto, entendemos que esa retribución que se plantexa é arbitraria, é discriminatoria, en función de quen sea o traballador e da relación que mantén co grupo de goberno, o único que se pretende é legalizar, pois, os reparos que se fan mes a mes polo señor interventor. Queremos destacar que hai salarios que verían incrementada a súa retribución en casi, ou máis ou menos, un 150%. Concretamente, o posto de técnico medio de comunicación, que é o de nova creación, suporía un gasto anual para o concello de nada máis e nada menos que. vecinos ou en momentos específicos, pois se fai o que se quere, se duplican salarios, desde logo, este grupo municipal non vai a permitir que, primeiro, que se discriminen os traballadores dentro do Concello en función de cal sea o seu nome ou da relación que manteñan co grupo de goberno, e, desde logo tampouco vamos a permitir que se leve o Concello á ruína económica. Gracias. Partido Socialista. Sí, despois do exposto por Gañamos, que nos choca que 17 alegacións presentadas, que casi todas foran rexeitadas, menos dúas, dúas parcialmente. Que esa revisión a nos demóstranos claramente o trato de favor hacia uns, ou iso que nos casi entendemos, discriminando ao resto de traballadores, que tendo a mesma categoría e realizando o mesmo traballo non se lles dá o mesmo recoñecemento. O Partido Socialista está a favor de que se faga unha revisión, pero que sea na súa totalidade, que traballadores que teñan a mesma categoría teñan as mesmas condicións. Feita desta maneira, dásenos a entender que se trata dunha promoción interna por parte do Partido Popular, na que non se somete a un proceso de concurso onde acceden por méritos propios, senón que é unha revisión a medida. Insistimos, si estamos a favor de que se faga unha revisión, pero creemos que debería ser para todos os traballadores e ter todas as mesmas condicións. Por eso vamos a votar en contra. Gracias. BNG. Nós imos manter o noso voto en contra da comisión. Simplemente esta RPC faise para legalizar, tal como decía o grupo, ganamos as rectificacións que mes a mes se está dando. Vicente Ventor informe en contra, créanse plazas prácticamente xa con nome e apelido. A procedencia da RPC realmente o que había que facer é esperar un pouco máis, ter máis diñeiro, facer unha moito máis profunda e non isto que al final lavado de cara, e bueno, pois intentar buscar os sitios para que cando cambien as tornas ciertas personas se queden na súa plaza. Gracias. A conselleiro responsable de personal. Bueno, pois eu dicirles que discrepo no que dicen de que todos os traballadores están en contra desta RPT, porque precisamente só hai 17 alegacións, algunhas son dos sindicatos e outras son dos seus partidos, polo tanto, o que fixemos foi corrixir os erros que había na RPT do 2006, e estimamos ou desestimamos basándonos sempre nos informes técnicos e xurídicos. Decirles tamén que de recordo de unha modificación da RPT, non é unha RPT nova. Iso sí que sería unha ruína económica, facer unha RPT nova. E, por suposto, Miguel, dicirlle que discriminar por razón de sexo, iso me parece que ten que retiralo, porque nos estamos respaldando en todo momento do terceiro plan de igualdade que ten o Concello. Entón, iso me parece que está fora de lugar total. Repito, creo que nos basamos en todo momento nos informes técnicos e os informes xurídicos para estimar ou desestimar as alegacións. Nada máis. Sí, estaba revisando aquí, eu non sei que habían presentado os grupos políticos para contar as dos traballadores, porque a concelleira acaba de apuntar algo que creo que é o máis habitual. En este concello hai 100 traballadores e hai reclamacións presentadas directamente aos traballadores, pois hai 14. Creo que descontentos están os traballadores. Entonces, como parece que o que repetimos no inicio desta aprobación non se entendeu ou non se quixo entender, vou a repetir. Vamos a votar, porque aquí non se trata de botar máis tempo dando voltas a algo que a oposición por norma desde hai moitos anos nunca aproba dúas cousas en esta casa por moi ben que veñan de orzamento e de relación de funcións de traballo. Xa estivemos os traballadores en contra, xa estivemos a favor, xa estivemos a favor outra vez, a oposición sempre vota en contra. Entonces creo que non lle interesa realmente saber o que piensan os traballadores. Volvo a repetir o que dixen hai uns meses, que además nos comprometemos a iniciar unha RPT nova. E claro que isto valía para unha serie de regularizacións que había que facer. En ningún momento o ocultei. Aquí hai unha serie de traballadores que teñen unha productividade que eu non creo que teñan. Eu creo que sea algo que está regulado pola RPT. Que cousa tan sencilla, non? O sea, o que normalmente se fai na administración local, porque creo que o 90% dos concellos teñen productividades a punta de pala, este concello debe ser un dos menos que ten productividades e aínda encima a alcaldesa quere eliminalas. E resulta que o que. O que teño que escoitar, pero isto é o mundo do revés, sinceramente. O que se pretende precisamente é de que non haya fulano, mengano e ciclano pois cobrando da productividade, sino que sexa o posto de traballo. Precisamente, pois, Laura Méndez Señe ten unha productividade porque é a secretaria da alcaldesa. De momento, hasta o día de hoxe a ten ela. Eu creo que deixe de tela ela, que a teña o posto, que mañán cando eu non sea alcaldesa e hai outra persona traballando coa confianza do alcalde, alcaldesa que estea, a cobre igual. O sea, que mellor que eso? O mesmo, pois, o xefe da policía local, ou o xefe de obras, ou o responsable de emerxencias. Eu creo que son postos, ademais, que de por sí falan solos, porque son personas que teñen que dedicar un número de horas extraordinarias porque non chega coa xornada de 8 a 2:30. E precisamente o que quere facer esta alcaldesa é non dar unha productividade a esa persona, senón ao posto de traballo. Se eu podía continuar firmando decretos de productividades todos os meses, pero que non creo que sea a forma de traballar. Entón, o que creo é que hai que tratar de todas as productividades regularizadas na RPT. Entonces, aquí hai un problema que é o tema económico, vale? Entón, todos estes traballadores que están a reclamar, ao final o que están a reclamar son melloras salariales. Aí sí que entramos en un esquema que merece de ser revisado en profundidade. Porque estamos a falar de traballadores, pois, que eles se poñen a revisar como está o complemento, bueno, pois un pouco a nómina que teñen, a antigüedade e demais. Entonces, esta cantidad de traballadores, que son 14, como decía, que non estamos a falar de traballadores que teñan unha subida de un aumento de traballo por razóns X, non, simplemente que non están de acordo, pois, debido a como se lle valorou no seu momento o posto de traballo, non están de acordo. Entón, esto sí que é motivo de RPT nova, de revisión en profundidade. Entón, no último pleno quedamos, no último pleno que falamos desto. Vamos a tratar de regularizar isto da mellor maneira, sempre co consenso dos sindicatos, co visto bo dos sindicatos, que ao final son os que representan os traballadores. A mí non se me ocurre nin facer unha RPT, nin modificar unha RPT, nin traer aquí nada que non pase pola mesa neste caso polo consenso da mesa de negociación cos traballadores. Esto foi o que se falou con eles, esto foi o que falamos aquí, e quedamos en que íbamos a aprobar esta modificación e que o Concello que empezaba unha RPT nova. Eu creo que non estuvo, creo que recordo ben, non? Entón, queredes repetir o que se dixo no mes de noviembre? Bueno, pues, me parece moi ben, pero xa quedamos en algo no mes de noviembre. Entón, quedamos en empezar unha RPT nova. Esa RPT nova vai a levar un complemento económico moi importante. Habrá que ver ben o que vamos a facer, porque aquí por pedir todo o mundo pide. Aquí hai 14 traballadores que queren que se lle suba o salario porque sí, porque consideran que hai que subir o salario. Bueno, pois habrá que ver, porque son 100 traballadores. Entón, facer unha RPT nova, pois o mellor supón aumentar o gasto de personal en 50.000 euros. E habrá que ver, e aí está a parte nosa tamén, e habrá que ver hasta onde se pode chegar e en cantos anos se pode asumir ese compromiso. É moi fácil vir ao pleno e decir aquí que se defende os traballadores e que aquí todo o mundo ten que cobrar o que pide e demais. Hombre, eso é un papel facilísimo, pero que non se olvide nadie que isto sale do presuposto municipal. E creo que xa os traballadores do Concello pois teñen unha parte importante do orzamento, un porcentaxe importante do orzamento de todos e de todas, veciños e veciñas de Mos, como para que vexamos isto con calma e con detenimento. E estas 14 personas que pretenden unha revisión e unha subida salarial, pois non lle vai a corresponder ás 14, lle vai a corresponder ás 100 personas. Un por un. Eu me comprometín a facer con este pleno. Bueno, repetir outra vez. Entonces, bueno, pois isto é o que me comprometí. E volvo a repetir que isto é unha regularización para que a alcaldesa non teña que firmar productividades a personas X, Y, Z, sino a postos de traballo, que son o xefe de obras, o cabo, a secretaria da alcaldesa, ou neste caso o responsable de emerxencias, non sei se hai algunha máis. Pero bueno, todas son en ese sentido, que son a persona que traballa por las tardes, responsable de multiusos, de notificacións, etcétera, etcétera. Así que, bueno, pois, eu o que sí lle digo a cualquier persoa que canto antes empecemos con este traballo, que é un traballo que vai a levar tempo, calculo que todo este ano, e ao mellor parte do que vén, que canto máis pronto podamos estar en disposición de ter a RPT terminada, con un presuposto cerrado, donde estemos todos de acordo, pois tendremos que saber se vamos a asumilo, que non vamos a asumir en cantos anos. Isto non é unha RPT nova, nin isto pretendía contentar a uns nin a outros. Eu creo que estou sendo moi clara, non es algo que eu está facendo, non estou inventando nada para quedar ben. Procedemos á votación. Votos en contra. Partido Socialista, BNG, Gañamos. Votos a favor, Partido Popular, temos que votar de novo. Votos en contra, Partido Socialista, BNG, Gañamos. Votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por votos unanimidade. Terceiro punto da orde do día, contrato de recollida de servicios, contrato de recollida de transporte de residuos sólidos urbanos e limpieza viaria. Foi encaminada favorablemente pola maioría dos votos a favor do PP, con excepción de Gañamos, PSOE e BNG. Intervencións. Únicamente por parte do noso grupo, vamos a plantexar a abstención respecto deste punto. Creo que consideramos que este contrato ou este servicio se debería remunicipalizar, tanto respecto ao Concello. Desde logo habría que mirar como, de que maneira, porque sí que é certo que o coste pode ser moi importante, pero en principio ese é o noso punto de vista. O Partido Socialista. Bueno, o Partido Socialista xa desde hai tempo, cando se adjudicou o punto limpio, propuñía de esperar e tratar de colocar este servicio máis o punto limpio, porque si así, sendo a mesma empresa, o normal é que isto abaratara algo de coste e o proceso fora totalmente diferente. Así o punto limpio, como o alcance total non superaba, pois foi outro tipo de proceso e punto. Bien, entonces, temos que absternos porque desde sempre defendemos o haber feito de outra maneira. O Grupo Popular considerou que o punto limpio levaba por separado, bien, vale, pero non. E aparte, en este contrato, todos os que recordamos un pouco, esta empresa de Urbaser foi nefasta no momento que estuvo no Concello de Mos. Todos recordaremos aquela cantidad de problemas gravísimos que hubo. Pois, bueno, trátanos, en comisión se comentou que nesta empresa pois ten unha condición moi alta noutros concellos, non lo vamos a dudar, pero aquí está clarísimo que non. Entonces, polo tanto, nin nos gusta a empresa e porque non se fixo desde aquel principio xa de xuntar os dous servicios, repercutirían no importe e, por supuesto, no abaratamiento para todos os vecinos. Gracias. BNG. Ben, eu creo que todo o mundo todos estamos de acordo, desde o dito outro día, felicitados polo traballo da Raquel, un traballo magnífico. Nós a primeira vez se levou esto á comisión, nos pedimos que se fixera un estudio para poder, si podía remunicipalizar. Obviamente, o goberno do PP de Madrid, de Montoro, nos prohíbe xa directamente facer cualquier tipo de incremento de gasto en personal, por lo tanto xa non se nos dá a opción de ese estudio, simplemente por eso, ¿no? Entón, claro, nós imos a abster precisamente por eso, porque nós queríamos ter por nos a opción de valorar a remunicipalización deste servicio ou seguir con este contrato. Simplemente por ese tema. Montoro non nos deixa facer ningún tipo de gasto, non podemos saber cual é mellor. Por tanto, a nosa abstención. Gracias. Bueno, evidentemente, eu como levo xa uns anos no Concello, non sei se volverei a ser alcaldesa, pero as veces que fose alcaldesa nunca municipalizaría este servicio. Aquí hubo gobernos xa do BNG, do Partido Socialista, que tampouco municipalizaron. Eso será por algo. Eso será por algo, porque eu sí que estou de acordo que mellor hai outros servicios que se podrían, pois, en algún momento haber. a posibilidade de municipalizalo, pero se algún teño claro que non é así, e algo conozco de como funciona o que é a vida pública municipal. De feito, bueno, creo que non hai máis que ver que cada vez son menos os concellos que deixan de ter servicio municipal. O sea que creo que hoxe en día poucos quedan na provincia de Pontevedra. Os que poden, pois xa van pasando a contrato privado. Iso é por algo, obviamente, non? Creo que as arcas municipais deste concello, ademais, non están preparadas para unha cousa de tal envergadura, pero ademais, aínda que estuviéramos saneados, pois creo que un contrato municipal de recollida de lixo, un contrato nun servicio municipal de recollida de lixo, nos podría levar de novo a empezar un tema de deuda interminable. O sea que creo que os que estamos ao frente dos concellos temos que velar por moitas cousas, pero entre elas pola saúde económica. E desde logo que si estamos tratando de que a deuda do concello cada vez sea inferior en no ano 2020, 22, que sexa deuda cero, hombre, esto é impensable. Esto é impensable, pero Miguel, o digo ahora que teño nas mans un concello endeudado, pero se en algún momento tuvera un concello sin deuda, tampouco faría, porque creo que sería ir en contra dos intereses desta casa. Así que, se algo temos claro é que isto o vamos a facer así, e se o goberno do Partido Popular volve a estar cando isto termine o contrato, volveremos a facelo así, xa non vamos a engañar a ninguén, porque creemos que é necesario que sea así. Entre outras cousas, xa digo, que creo que a cuestión máis importante, non, que é o tema económico. Ao final, o tema de generar postos de traballo se genera igual, porque estas personas que traballan neste momento na recollida de lixo, pois creo que na maioría son todas de Mos, a empresa que veña ten que recollelas, e a mí non me cabe ningunha duda que ao final a quen se contrato elas seremos sempre, non? Que creo que temos que insistir niso. Ese sería un dos motivos, non, de tratar de xenerar pois, empleo municipal. Pero esto non é o problema, sin embargo sí que sería un gran problema para nós. Ben, evidentemente o que goberna decide, e o que goberna toma decisións, e por eso temos que sacar adiante, porque somos o goberno, un contrato que necesita este concello, que é o contrato de recollida de lixo. A oposición cada vez máis, pois cando tocan temas donde un ten que demostrar que ten que implicarse, que ten que mollarse, que ten que dicir aos veciños o que pensa, se abstén, como tantas veces. Me parece unha postura, desde logo, moi pouco responsable. E quero decir aquí, porque como hai cámaras e hai veciños, pois teño que decir claramente que a oposición estuvo en todo momento en este proceso de contratación, en todo momento, nas mesas de contratación, que este é un traballo donde a parte política está completamente ao marxe. Se abriu un concurso público donde se presentaron cantas empresas, secretaria? Non sei si 8 empresas. 8 empresas donde tanto a concelleira como a alcaldesa como a oposición estuvimos ao margen de todo, excepto no momento de enseñarnos o que foi, pois, as ofertas, a documentación, donde é a parte que interveñe. Entonces, bueno, pois ao final de 8 empresas que se presentaron, creo que todas as de servicios que se podían presentar da comunidade e arredores, pois a enxeñeira, igual que lle din as gracias na mesa de contratación de aquí ou de aquí, para que quede en acta, fixo un traballo, pois a verdad que de hoxe darlle enhoraboa e darlle as gracias. Se entregou primeiro o que foi a elaboración dos pregos, despois con todo o que foi a elaboración de informe de toda a documentación técnica, económica. A ver, estamos falando de dosieres de centos e miles de folios de documentación pois moi densa, moi complicada, e que nos gustaría que estivera antes. Ela decía que se ponía como objetivo o mes de marzo, estamos en abril, así que creo que hai que felicitar a Raquel por todo o traballo que fixo. Por eso quero dicilo aquí, porque foi un traballo que estivo sempre da man da técnica, da enxeñeira, despois coa colaboración da secretaria e tamén do interventor, que por suposto algo teñen que decir en un contrato deste tipo. Un contrato que o Partido Socialista que diga que nos vamos a absternos porque non nos gusta a empresa. A ver, hai que ser responsables. Hai que ser responsables, porque ao mellor a mí tampouco me gusta, pero que a empresa ganou un concurso. Oigan, que isto non é unha broma. Isto ten que decir, a mí esta empresa me parece que aquí, cando estivo en Mos hai anos non funciona, eu, ustedes creen que isto é un motivo para que quede fora? Ustedes que queren que vaya ao xuzgado? Eu supoño que sí, pero tan tonta non son. O sea, ao mellor algún día teño que ir, espero que non, pero así de entrar directamente pola porta do xuzgado voluntariamente non me gustaría. Eh? Entonces, cando se fai un pliego de condicións é para cumplilo. E cando ese prego dice que ás empresas se lle puntúa tanto por cada cláusula, a empresa que ten a máxima puntuación hai que darlle o contrato. Eso foi o que ocurriu, que a empresa que ten a máxima puntuación é Urbaser. E habrá que nos guste máis, a que nos guste menos, pero de entrada hai un contrato que é sagrado, hai uns pregos que hai que cumplir, e hai unha documentación que cumple con máxima puntuación con esos pregos. E, polo tanto, a enxeñeira dice Urbaser, máxima puntuación, contrátase. E a secretaria corrobora, e o interventor corrobora, e todos os que estamos na mesa de contratación así o asumimos. Evidentemente, eso teño que aclarar, porque coas intervencións algunhas que hubo, pois claro, parece que aquí se contrata a quen lle gusta, isto é moito máis serio, eh? Isto é moito máis serio. E despois, a mí me parece pois moi cómodo decir, nos abstemos porque o punto limpio tiña que ir no... Unha cousa é no momento que se decidiu, que o goberno decidiu por un lado o punto limpio e por outro lado o contrato de recollida de lixo. Bueno, pero eso xa pasou, ahora estamos adjudicando a empresa de contrato de recollida de lixo, donde o Partido Socialista, o BNG e Gañamos estuvo co Partido Popular na mesa de contratación. E aí todos asumimos un informe técnico, porque aquí se contrata en base a un informe técnico. Entonces, bueno, pues, lles dou as gracias polo compromiso con este concello unha vez máis. Alguna intervención? Vamos a ver, en ningún momento, non sei se non se me quiso entender, porque era ben fácil entendelo, dixemos que nos abstemos por culpa da empresa. Non. Nós dixemos que nos íbamos a abster, entre eles tamén falamos da empresa, pero non é porque non queremos esa empresa. O sea que me parece que se quiso entender un pouco ao revés. E, igual que nese momento, de acuerdo, decidiron separalo, ustedes teñen maioría absoluta, decidimos separalo. Non temos por que estar de acuerdo nin olvidar. Si en ese momento ustedes o decidiron o que nós queríamos que non era así, ahora estamos perfectamente para situarnos donde queiramos. E agora decidimos absternos, non puxemos en duda o traballo da técnica en ningún momento, o sea, non sei por qué, parece que quere que quede que o traballo da técnica non o valoramos. Claro que sí, para nós sempre estuvo correcto, pero por unha serie de temas que acompañan esto, decidimos absternos. Non é nin que queiramos estar na posición cómoda, nin na incómoda. Nin é polo nombre da empresa, ou da empresa pasou o que pasou, de acordo? Ustedes con a súa maioría decidiron separalo e nós temos que admitilo, pero iso non quere dicir que ahora esteamos contentos porque se haya separado. Entón non entendo por qué esa pequena bronca. Nós fixemos o noso, e punto. E ustedes, como equipo de gobierno con maioría, van a decidir o que queiran. E pois está. Eu creo que non fixen ninguna bronca. Eu que entendí que pode gustar máis ou menos o que eu diga. Pero eu lle falei con total tranquilidade e lle falei moi clariño, sin ningunha bronca. E teño aquí escrito: non nos gusta a empresa, e vamos a absternos por dúas cousas, porque non nos gusta a empresa e porque queríamos o punto limpio no paquete. Eso dixo vostede, non o dixen eu. Entonces, da segunda parte, creo que quedou moi claro que se tanto valoran o traballo da técnica, digan aquí a quen propuso a técnica, porque parece que a empresa propón a alcaldesa. A empresa que se adjudica o contrato o propón a técnica, que é a señora Raquel, a enxeñeira industrial, que fai unha proposta en base a toda a documentación á mesa de contratación. E a mesa da contratación somos todos, que non é a alcaldesa. E a mesa de contratación é a que fai esta proposta. Entón, participan na mesa de contratación e ahora se absteñen, porque eu non sei se llo explicou alguén, pero eu vou explicar eu. Estar na mesa de contratación significa estar de acordo, se vostede non dixo nada. É dicir, que a proposta que se trae aquí a pleno non é miña, é de todos. É da mesa de mais a secretaria, o interventor e a enxeñeira.. Bueno, pois que quede claro para quen escoite de que a mesa de contratación que facemos todos os partidos políticos fai unha proposta a este pleno, e o pleno solamente ao final o vota o goberno. Isto é como están as cousas. Por eso non é unha bronca, é explicarlle as cousas como son. E de verdad que estou sorprendidísima, pero bueno, sempre me vou con algo novo destes plenos, a verdad que non hai outro. Vamos a votar. Votos en contra. Abstencións. Partido Socialista, BNG, gañamos. Votos a favor. Partido Popular queda aprobado por maioría. Cuarto punto da orde do día, convenio marco de colaboración entre a Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a través da Consellería de Medio Ambiente, Ordenación do Territorio e a Federación Galega de Municipios e Provincias en materia de xestión de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Está así aprobada con rapidez e tramitamos con rapidez por unanimidade. Intervencións. Parte, simplemente vamos a votar a favor, toda vez que para o Concello de Mos non supone un coste, o coste é asumido meramente un 30% a través do fondo FEDER, no 20% restante a través da Xunta de Galicia. Entendemos que é beneficioso para o Concello de Mos adherirse a este convenio, por nosa parte únicamente pois, vamos a votar a favor. Gracias. Partido Socialista. O Partido Socialista tamén vai a votar a favor en este punto. O que pasa é que, bueno, sin olvidar a ver si iso mellora unha pequena rebaixa no servicio que se esté atendendo, que si se pode aplicar unha pequena rebaixa, que se aplique. Gracias, BNG. Ben, procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobándolo por unanimidade. E pasamos xa ao quinto punto, que é a declaración de interés social á construcción do campo de fútbol artificial solicitado pola Comunidade de Montes de Santa María de Guizán, a bonificación do 25% do ICIO. Sí. Ah, na obra. Santa María de Santa María ten un 25 favorablemente por unanimidade. Intervencións non hai. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobándolo por unanimidade. Sexto punto do orde do día, consideración ás modificacións da Lei 4/2012 do 12 de abril da área metropolitana de Vigo. Sí, a esta proposta co seguinte resultado. Os votos a favor dos membros do Partido Popular e do BNG e as abstencións de Gañamos e PSOE. Intervencións. Sí, por parte do noso grupo vamos a votar a favor, porque inicialmente o Grupo Popular somos os que solicitamos por un escrito conxunto para que a área metropolitana fose adiante, aínda que estaban sen resolver as pequenas discrepancias existentes en canto á súa reclamación ao funcionamento. Actualmente, se ben non estamos de todo de acordo como quedou o modelo de gobernanza, sí que consideramos positivo pois as cesións, tanto que fixo o Concello de Vigo por un lado, a Xunta por outro, e únicamente discrepamos ou non nos gusta demasiado ese mecanismo corrector, non, que se establece á hora de decidir a toma de decisións. Concretamente, ese mecanismo corrector consiste en que despois de que se tome por maioría absoluta na Xunta de Goberno as decisións, se establece que por parte dos municipios que polo menos 4 concellos ademais voten a favor dese asunto que se leva á Xunta de Goberno. Consideramos que toda vez que a área metropolitana está constituída por, creo, se non recordo mal, 14 concellos, o voto ponderado, ese factor corrector debería exixir polo menos que estuvesen a favor 5 ou 6 concellos. Non, os 4 nos parece insuficientes, toda vez que pois, prácticamente o Concello de Vigo, con 3 concellos do seu color, pois levarían adiante prácticamente todas as propostas que lle interesase, ou botaría abaixo aquelas outras que non lle interesase. De todas formas, temos claro que é imposible chegar. Outro día estuvemos, porque pois, tuve un problema sintomático, non digamos nosa experiencia, pois non estuvemos, pero bueno, por suposto que estamos de acordo, que estamos a favor. Esperamos que arranque dunha vez e que en pouco tempo pois, se empecen a ver. Ben, nós vamos votar a favor. Tamén estamos na comisión no trámite parlamentario imos presentar alegacións, unhas emendas, unhas emendas. Concretamente para que haxa unha financiación directa da Xunta de Galicia, non finalista, sino directamente á área metropolitana, que haxa unha calendarización do transporte de competencias e sobre todo que, o que falamos outro día, consideramos inoperativo un área de muller todo porque realmente a xente, os concellos de fora, máis lonxanos, o que queren é o transporte directamente. Vamos a facer, ou habría que facer, por eso se vai presentar as emendas, creo que están en outros lugares, Barcelona se fai, que os concellos se podan adherir concretamente a un servicio. Cual é ese servicio? Pois en Cañiza se poderá adherir ao servicio de transporte da área metropolitana, un convenio entre ambos, entre o Concello da Cañiza e a área metropolitana de Vigo. Eso implica, pois, que fagan uso de eso, pagan por el e punto. Pero o que non facemos é ampliar unha área metropolitana que al final vai ser ingobernable e vai ser un desastre de todo. Administrativamente, como podemos comprender, que faríamos? Unha quinta provincia al final. Non é operativo, consideramos que non é operativo. Hai alguén que lle interesa na quinta provincia, a Caballero lle interesa, que non, para poder gobernar sobre ela, pero eu creo que eso non se pode dar. Nós son esas mocións, vamos a votar a favor porque consideramos que a área metropolitana, o BNG, xa Pepe López de Castrillo, hai muchísimos anos con este tema, estamos totalmente a favor de un ente como este, simplemente pues, comunicar esto, que presentaremos unas enmiendas no. Gracias. Bueno, vamos a votar entón. Votos en contra, abstención, votos a favor, aprobado por unanimidade. Sétimo punto da orde do día, designación dos membros da comisión de estudio para o establecemento do servicio de transporte urbano viaxeiro e inicio do expediente de municipalización, así como a aprobación inicial do proxecto de transporte urbano de viaxeiros. Pois esta proposta favorable por tramitar a comisión pola abstención. Intervencións? Están todos moi comunicados xa. Sí. Está cada grupo, señor. Sí. Ah, vale. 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 Me parece ben. Ben, votámoslo entonces. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobámoslo por unanimidade. Despois temos a dación de conta dos membros do Partido Socialista coa casi da corporación, na nova composición das comisións, xestión da alcaldía en todos as preguntas, comunicacións, algunha comunicación? Sí, Programación da celebración das Letras Galegas, que vai a ser 14, 15, 16 e 17 de maio, con diferentes actividades de teatro, homenaxe a Manuel María, que homenaxeado este ano, e o 17 pola tarde un acto de homenaxe pola mañá en Porroso, pola tarde unha actividade no multiuso para os nenos, e nos vos deixarei toda a programación nos nosos casilleiros. Ah, vale, gracias, Sara. Sí. Aproveito para facer comunicación, o 7 de maio temos o campeonato escolar de natación, organiza o Club de Natación de Mos que colabora o Concello de Mos, o 7 de maio ás 4:15 da tarde, xa está todo o están esperados. E tamén o domingo día 8 pola tarde temos tamén campeonato de patinaxe, organiza a Escola de Patinaxe Xirán, pola tarde, día 8 de maio. Hai algo que queréis expresar? No, bueno. Pois vamos a pasar entonces á moción do BNG sobre a exención de tasas do litio aos afectados polos temporais. Simplemente, para non empezar, retiramos a moción. O sea, como vimos outro día na comisión, non hai xeito de implementala legalmente. Entón, o que sí... Eu quería facervos unha proposta, a ver, perdón estar todos de acordo, porque cuidado que vou a propoñer ten que ser basándonos en 2 de limpio. Entón, a ver, si estamos todos de acordo, se trataría de esas obras que son moi importantes. Quero dicir, a ver, neste momento en Mos hai dúas. Unha é o muro de Dormedes, que está no camiño de da Bandeira. Esa é unha obra que non sei que lle vai a costar ao propietario da vivienda, pero unha barbaridade. E a outra é a de Lizán, a que se desplomou aquel muro. A ver, eu creo que lo que podíamos chegar a un acordo era de, cando hai un informe técnico de que é unha obra, un informe municipal, de que é unha obra costosísima, para neste caso para a familia, que tratásemos de facer esa excepción, pero temos que estar todos de acordo. Se estamos todos de acordo, podemos tomar ese acordo de que sean obras de un coste importante. A ver, non é cuestión de poñer a cantidad, porque eu creo que a cantidad, en este caso, poñendo dous exemplos, unha pode costar 100.000 euros, a do muro non sei o que costará ese material do muro. Pode ser 100.000 euros. E a de Lizán non sei canto, pero a ver, por iso falar de non poñer cantidad, eu diría, pois cando sea unha obra que a corporación considere que é unha catástrofe, non, para esa familia. Claro, estou de acordo, pero eso había que implementar algún xeito, claro, pero non podemos que xa ter lle un demos acordo. voltas, porque a mí, vamos, tampouco me apetecía votar en contra da moción, pero entón dicen que non hai maneira. Claro, que mantela sería moi bonito, pero que, no, claro, si legalmente non se pode implementar, tenemos que falar en outro momento de mirar como se pode facer. Sobre todo, o que sí, primeiro, serían circunstancias temporais, etcétera, e unha condicionante que teña, que sexa, que teña licencia, vale? Eu por lo menos respondería, porque no, encima, si non ten licencia, vamos a darlle no... Me parece ben, porque a veces non ter licencia pode ser motivo de que non estuvo construído como se debera, e por eso... Claro, pero bueno, creo que se pode falar, pois, en outro momento se falan os portavoces, si queredes, Vale. e vemos a ver como se pode. Me parece ben, pois retiramos entón. Pasamos entonces agora En primeiro lugar, que conste en acta que non temos a resposta de todas as preguntas formuladas na sesión anterior. Non, non as explicaste, eu propoñía que nos pasaras esas. Non son exactamente as mismas. Para nós son as mismas. Entonces, que conste en acta que me remito ás contestacións do mes pasado, en que non están contestadas. Sí, pois así, pero para nós non son igual. Bueno, a pregunta é para a señora alcaldesa. É unha pregunta que vai en relación con un rogo feito no pleno anterior. Bueno, dado que a señora alcaldesa forma do Concello de Mos, eu he levado xa avante despois de 1676, resulta que a secretaria provincial que pertenece ás sete comisións informativas, 207 por comisión, 475 por pleno, 125,5 mensuais, habitualmente. Ademais de comisións das comisións transitorias. O que supón uns ingresos estimados mínimos de 34.800 euros anuais procedentes da Diputación, que sumados ao salario do consello do Concello de Mos, resultan uns ingresos anuais brutos de 73.476. As ocupacións da alcaldesa de Mos na Diputación asociadas ao seu cargo neste organismo reflicten o seu traballo e actuación. Pero xa non realiza unha labor exclusiva no Concello de Mos, do Partido Popular. E a nós parécenos inmoral que cobren exclusiva deste Concello que xa non é real nin foral. E a pregunta é se vai renunciar a señora alcaldesa a percibir do Concello de Mos a cantidade económica equivalente ao que percibe a Diputación e conformarse así co salario total de 48.676. Esa pregunta ou ese rogo está contestado. É unha pregunta. Mire, xa lle anuncio, xa lle contestei, e xa lle anuncio que a última vez que o presenta, porque o. O que non vai a repetir todos os meses o mismo. Entonces, se pensan que ten dereito vostede a facer o que queira, non é así. Xa lle contestei, a volvo a formular, e lle digo que xa lle contestei. Entonces, mire, váyase vostede, mire, escóiteme, váyase vostede á prensa, váyase ao xulgado, váyase a donde queira, pero está contestado e non lle contesto máis. Vayan, máis preguntas. Diga pode estar contestada en outro momento, e outra vez foi un prego, pero isto é unha pregunta. A verdad que, mire, estou tan contenta do ben que estamos facendo as cousas, porque con tantos problemas que hai en Mos, querido señor Felipiño, tantos problemas que hai en Mos, tantas cousas que tiña que preguntarnos, e mire vostede non que importa é o que cobra a alcaldesa, por favor, que está contestada, pero, mire, si esa é a súa forma, eu dígolle que continúe, porque me parece fenomenal que ese sea o seu problema, que sea eu o seu problema, me parece fenomenal. O meu problema non é vostede, por lo tanto, continúe. Non, se está contestada, dígame cal é a resposta. Xa lle estou contestando ahora, xa lle estou contestando ahora. Que vai denunciar ou non? Xa lle estou contestando ahora, eu xa lle contestei. Non Creo que contestou, non. levo un rato contestando, contesto o que a min me parece. Eu contesto o que a mí me parece, non o que vostede quere oír. Contesto o que a mí me parece. Está contestada. Non se faga aburrido con Pode estar contestada. Quere formular máis preguntas ou lle paso a palabra ao seu compañeiro? Pois continúe. Es que as preguntas son para a concelleira delegada de Urbanismo. En relación á residencia non ten de irregularidades que presenta a construcción da nave Berzón, coa licencia OR 212 79 dado que existe unha presunción de que esta obra non respecta a distancia da vía pública, que sobrepasa a altura permitida de ocupación da construcción é maior do 50%, e que está aberto un expediente de caducidade da licencia pré-paralizada según información técnica, e dado que no pleno anterior nos contestou a unha pregunta feita en febreiro de que iban a facer as medicións, porque non se realizan esas medicións, habendo empresas competentes, porque non se realizan supervisadas polo técnico municipal e cando ademais existen os presupostos. E porque se demora o trámite de resolución deste expediente de caducidade nesta licencia. E dado que a realización da obra avanza a pasos acelerados e está xa a punto de rematar, por que demora a comprobación desta presunta ilegalidade? Onde está esa medición que dixo que en febreiro que iban facer? Onde está? Non a... Esta pregunta é tamén para a concelleira delegada de Urbanismo. No mes de outubro de 2015, o grupo de Gañamos a través do concelleiro diversos concelleiros ten solicitado a apertura de expediente de caducidade ao estudio de presunta irregularidade urbanística en relación á obra que está a realizarse no camiño de Bosque Nudo, UR 119 8. Como queira que se non realizou o estudio, nin o trámite realizado no departamento ao que vostede é responsable, por que non se realiza o informe técnico que comproba a legalidade? Por que non se realiza o trámite de caducidade da licencia urbanística e cando planifica resolver esta anomalía? Por que se nega vostede no departamento a proporcionar ao grupo de Galiamos, a pesar de haberlo solicitado formalmente en dicho departamento, a relación registrada das denuncias de infracción urbanística presentadas nese departamento? E cando pensa dar dita información aos concelleiros de Galiamos? Está contestada por escrito por vicepresidenta acaba de formular. Señora Claro. Lle entreguei un escrito fai 2 días. Está contestada esa pregunta, concretamente esa última, que a fixo antes do pleno, xa lla contestei eu. A teño casi de dita secretaria. El resto das preguntas, pois as que non están repetidas, as contestaremos. As que están repetidas non as contestamos. Bon día. Eu a Luís preguntarlle como está o expediente da reparación dos daños producidos por temporal, como era na da vía ou no do centro. E outro é un rogo que vocés tanto ao responsable de Equidade e a concelleiro. Por normativa é obligatorio que ao panel identificar as sustancias que temos xa no noso expediente, a sorpresa é que dentro polo menos na miña parroquia están facendo nunha vivenda que por normativa teñen que poñela, que sí que a actúa a policía local, polo menos que abra expediente ou que poña coñecemento do titular do promotor para que no maior de tempo posible que poña a planta de conocimiento. Sobre todo porque hai un control, nada máis. Gracias. Máis preguntas? Parece que pregunta, pero como xa nos contestou, a publicar o expediente que se mandou polos temporales polos daños, temos algunha contestación por parte? Todavía solo temos contestación do Paseo do Río de Oro. Temos a confirmación da Confederación de que van a repoñer o estado inicial. De momento solo eso. Vale. Estes días vin as máquinas en Xeneros, na calle de Xeneroso, creo, que a que volveu a baixar. Que solución deron? Porque veía ali as máquinas. Se fixo, como se chama a empresa? Sí, pero como se chama la de control? Se fixo un estudio geotécnico, estamos esperando, habíamos quedado en eso. Aquí viu a empresa constructora, viu o enxeñeiro da Diputación, acordaron entre ambos de encargar un estudio xeotécnico. Entonces, pues creo que aos 15 días de haber estado por alí, xa estuvo o estudio, fixo todas as pruebas, pero o informe non o temos aínda, non? Non hai informe, non funciona o gráfico, tanto de a ladeira, non hai nada. É máis complicado do que pensábamos. O sea, hai unha pregunta agora. Claro, que non, eu pensaba que iba a ser reclamar de empresa, que estaba a obra mal feita, pero que va. Aquí hai un problema do subsuelo, pero de moita profundidade. Sí, que non ten nada que ver coa construcción, a obra está ben certificada, ben feita, é un problema que bueno, pues, tiña que pasar. Entonces vai a ser unha obra costosísima, o de repoñer, a ver, tendrán que meter pedra na parte inferior da carretera, non? O estudio xa estaba casi a 6 metros. Sí, pero é moi barroso e eso é o que está baixando a carretera. Pero bueno, sacarían o expediente e mandarían os técnicos para que non fixeran. Pero en principio que retiraba e marcaba a 6 metros de barro, o sea que non había firme. O pintado de azul. O pintado de azul do colexio. Bueno, aí penso que ti ao mellor estarás enterado igual que eu estuve en carteles que fixeron, aquí que se iban pintando mañá e despois chegaron entre a asociación de vecinos e o colegio parece ser que están chegaron a un acuerdo, van a chegar, e dixeron que de momento non pintara nada. Entonces dixo, Ah, porque como se mira marcado, dixo... Claro, eso claro. era para pintar, eso era para pintar. Pero despois tuvo a asociación, e o colegio, máis dixeron que en principio que non, porque que igual creábamos máis problema do que había, entonces quedaron de E non deron ningunha solución. De momento a mí non me deron nada. Eu dixen, eu estou a esperar. Fijádelo vos, palabra, pero de momento non me deron nada. Vale. Despois, donde está a panadería da Florida, onde se sale de San Rafael, pois, ao parecer, claro, os coches algúns paran subindo de Porriño antes de entrar hacia San Rafael, poñen alí o coche encima da acera ou alí, para ir a buscar a barra de pan, ou que sexa. Entón, a xente de San Rafael vai a salir e non ten opción de mirar, claro, non mira se ven algún coche de abaixo, que é peligroso. Entonces, piden, se algún veciño pide se se pode pintar aquilo de amarillo ou se pode unha distancia ou algo, porque claro, a eles que supón que teñen que meter o coche, meterlo dende Porriño, que en calquera día se los vai a comer. Entonces, buscar unha solución para iso. Non é onde están os piensos, é pola parte de abaixo, porque para arriba non lle afecta. Sí, e mismo é, non está onde está o posto dos piensos, xa a pescaría, no, na outra, na parte de abaixo, porque claro, é onde van abaixo e os coches non os miran. Entonces que supón que. Esto é unha pregunta que xa se leva tempo sin preguntar aquí, plana. Como está iso? Pois, a ver, me colles tamén pola edade de Alfonso. Presentaron un proxecto para... presentaron, non, encargamos nós un proxecto para depurala, que acaba de ser de producción subsidiaria, está para informar polos nosos técnicos, se está correcto. O sea, se fixo un proxecto por parte nosa, se encargou unha empresa de Berribo porque hai que facer producción subsidiaria. Despois nada, solo facer mención de que hoxe conmemoramos o 30 aniversario da Lei Xeral da Sanidade, sendo un dos logros máis importantes da democracia, foi posto por un goberno socialista, sendo de Sanidade Ernest Lluch, e o obxecto desta lei foi iniciar e poñer as bases políticas e legais para construír un sistema de cobertura universal, pública e de calidade. Esperamos que o día 12 estemos todos na manifestación convocada en Vigo, que entre todos fagamos a forza necesaria para volver a ter a sanidade pública que nestes anos pois, se foi perdendo. Entre todos, pois, volver a ter a sanidade que temos. Moi ben, gracias. Emilio. Bueno, pois moi cortiña o tema. Non perder de vista as obras que se iniciaron desde o temporal, porque hai algunhas que están en zonas moi complicadas, hasta incluso habría que protegelas un pouco máis, unha concretamente aquí cerca no Camino de Gándara, aquilo está moi estreito, está encima o puente, aquilo está complicado, aquilo, si non hai maneira de atallalas hasta que baixen un pouco as aguas, tratar de tapalas con unha chapa, con algo, aquilo está mal, e logo podemos ter ali un disgusto que se podería ter. Isto, donde se cortaron os árboles ali na Cuba de un día ao outro, aínda que foron cortados, xa foron cortados de unha maneira bastante mal. Bueno, as mesas creo que se quedaron máis salvado, bastante máis que se salvaron, pero bueno, quedaron mal, non quedou de todo líquido aquilo, quedou a medias, entonces outra vez tentan aquilo un pouco poñer porque pasou de ser unha zona que valía para os que viñan por aí poder parar, e agora aquilo é un pouco bosque independiente de porque xa sabemos que crece por todos lados, e que hai que cortar, pero bueno, o resto de tamén feita da corta, había que A ver, iso é o paso do tempo non axudou a facelo porque a situación hasta ahora era bastante apreciante, a corta fíxose como se tiña que haber feito, eu non son quen para valorar se fixo ben ou se fixo mal. Ahora ten que ir unha excavadora, sacar aqueles cañotos e cortar aquilo e cortar aquilo, que aínda hai que cortar algo máis, eh? Iso témolo colado cando máis eu, ahora que ven a primavera, que o tempo axuda, pois preparar, senón aquilo un barrancalo cando tes ali, pero se preparará, eh? É que eu tampouco quero dicir que estuveran mal cortados, pero sí aquelas mesas que quedaron hasta incluso, porque as que caíron xa caíron, e as que non caíron, que están casi a cair, pois si paran ali, que ahora non apetece moito parar por ali, pero bueno, unha mesa daquelas, pois sabemos que somos críos, que vai un día só que queda ali un pé debaixo dunha mesa, o que sea, porque aí algunha está caíndo todo. E outra cousa, xa que vou falar un pouco da, seguimos falando un pouco da moción que había presentado o bloque, que desgraciadamente non se pode levar adiante, digo eu si ao mellor non habrá algunha maneira de, aínda que non se poida declarar zona catastrófica total, ao mellor hai algo dentro da lei que sí se pode enganchar algo aí, porque efectivamente que hai obras de moita envergadura, por suposto que cumplan os requisitos de inicio que teñen que cumplir, pero mellor hai algunha maneira puntos que sí, que son por intentar remover, porque claro, é unha pena que isto non... Eu, vamos, o que se poida, porque a verdad que eu desconozo destes dous casos, non sei se conocedes máis, eses dous son para. Intentaremos. Nada máis. Gracias, Silvia. Miguel. Ben, outro día na comisión do tema dos camiños, mirando as fichas, eu na comisión non me dei conta, están en castelán. Non, a ver se a empresa pode en galego, porque ao final eso vai ser un documento do Concello e para consultala despois na web ou que sexa, pois que sean en galego. A él non lle custa nada. Eu creo que co galego neste Concello temos un bo trato, sigamos como. Reivindicacións, tamén vou facer unha reivindicación ao Partido Socialista, que a verdad que outro día estiveron presentes xunto co goberno no concerto 25 aniversario de Ledicia. Creo que é para estar orgullosos de ter unha anda así neste concello, que me parece tristísimo que desde o mes de agosto que entrou en funcionamento a nova Deputación, nunca mellor dito, pois esta xente está completamente tirada, por así dicirlo. Desapareceron as escolas de gaitas que poñía en marcha Hipólito Cabezas, e co que eso todo arrastra. Por eso o 25 aniversario non se pudo facer en noviembre e tuveron que pasalo ahora este mes de abril. Eu como alcaldesa estou pois chamando a todas as portas para tratar de poder, polo menos, se as escolas non se poden poñer en marcha, polo menos que a banda de gaitas, pois a banda de gaitas Ledicia e a banda de gaitas provincial, pois poida seguir viva. Para poder esa cantidad que recibe da Diputación, recibila de outras administracións. Me parece inxustísimo que se trate desta forma a esta banda de gaitas, e como aquí hai personas que teñen chegada ou deberían de tela a quen goberna na Diputación, eu non a teño, e desde logo fago ese chamamento a que, por favor, se vele polos intereses desa banda de gaitas que se tratou moi mal. E ao fío desto, pois sigo dicindo, me alegro moito de que outro día hubo un acto do Partido Socialista, de Xuventudes Socialistas, que estuvo a presidenta da Diputación presente, me alegro moito de que viñera. Eu tamén quero dicir que ela foi como presidenta da Diputación e que teña claro o Partido Socialista que se me invita como alcaldesa vou tamén, porque cando unha causa así o merece. Pero espero que reflexione sobre o que alí mirou, que foi a cultura de Mos. Pois a Diputación podía facer cousas mellor ou peor dependendo de cada un como pense, pero se hai algo que facía claramente ben era o apoio ás asociacións culturais, ás asociacións veciñais. Por respeto ao partido Gañamos, que presentou unhas mocións fora de tempo, non quixemos presentar as nosas, vamos a presentalas o próximo mes, junto coas que quedaron fora de Gañamos, en relación a que vamos a pedir pois que se retome todo o que era o apoio económico a vestiario, a instrumentos, a asociacións de veciños para os seus locais, as traídas de auga, etcétera, etcétera, etcétera. Creo que é unha decisión malísima, estamos a falar de 400 colectivos da provincia que se quedan sen axudas, pero a mí neste caso desde aquí me importan os de Mos, e que ese día que hubo unha pequena mostra da cultura mosense, pois todos esos grupos de gaitas, de panderetas, de teatro, etcétera, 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 pois viven gracias ás axudas da Diputación, as que tiñan que xa non teñen, que se as cargaron dun plumazo. Entón, creo que hai que recapacitar sobre esto. Eu sei que as asociacións están presentando escritos na Diputación, e espero que, igual que se fixo anteriormente con deportes, que se retomou, que se retome isto. Porque aquí que este debe ser un dos concellos máis afectados polo número de asociacións que ten. En todas as parroquias hai unha asociación como mínimo, cando menos en algúns hai dúas. E por eso que está moi ben vir aquí a ver o folclore de Mos, pero hai que apoiarlo. E desde aquí como alcaldesa fago un chamamento a que se apoie. E que o Partido Socialista lle pido, por favor, implicación. Porque estamos a falar de moitas personas que están detrás. Erville, Cela, nosa terra de Pedreiras, Tangaraño, Ledicia, Chan do Bosque, Santa Eulalia, Pollas Novas, Arume, San Salvador, de Louredo, como se chama o grupo, Actividade, As Pedriñas, San Martín, Torroso, a banda de música, a escola de música, o que é o Centro Cultural de Torroso, etcétera, etcétera, etcétera. O sea que me parece lamentable. Eu, desde logo, vou iniciar un traballo, ou xa o iniciei hai unhas semanas, importante contra todo isto. Pero creo que isto é unha cuestión de todos, non solamente do Partido Popular. Máis nada, moitísimas gracias e moi bos días.